e si se se fala coa xente, eh, pois alí comprobaremos que é o que nos din arredor dos incendios -cervantes, un sitio ideal, eh, seguramente mm, mellor para pasear que para vivir, e digo, pois polo abrupto que é cervantes e, polo tanto, non é doado dicirlle á xente que ten que vivir alí-.